representando o Consello da Cultura Galega e a todos que vades a participar nos debates sobre o termalismo e o urbanismo. E que teño que perdonar polo retraso, polo que pasou coa máquina. Pero bueno, decides que, como eu sempre digo, que para ser feliz hai que venir al Plenario de Mondariz. Por lo tanto, lo que pretendo ahora es que esta gente que quiere dar sus charlas, pues que lo dé, porque a mí ya me sabe lo que digo. Así que, Rosa, podes empezar. Ben, moitas grazas. Efectivamente, estamos cun pequeno atraso. Estes problemas técnicos de última hora finalmente resoltos, porque saben que esta actividade se grava, igual que se gravan todas as outras actividades, e que no futuro sempre poderán visitarlo no noso web. Non me vou estender para dar paso realmente a Rebeca Blanco Rotea para que faga a presentación da xornada. Simplemente agradecer, por un lado, a presencia de todos vostedes aquí, a colaboración de todas as persoas que aceptaron ser relatores desta xornada e debater connosco sobre o tema que nos convoca, e, naturalmente, o Concello de Mondariz Balneario polo acollimento. Esta xornada empezou a fraguarse xa hai algún tempo, algo máis dun ano, cando, con ocasión dunha visita a Mondariz, preocupados polo estado da fonte de Troncoso, con ocasión tamén de que íamos facer un informe sobre o valor patrimonial deste ben, e preocupados polo deterioro que estaba sufrindo, que logo efectivamente deu os resultados que todos vostedes saben, acompañado non solamente do noso informe, sino de outras accións na que tamén integrou a Valedora do Pobo, felizmente. Pois hoxe estamos nunha situación moi diferente de como estábamos hai un ano. Nós naquel momento dixemos, hai que volver a poñer sobre a mesa esta parte importante do noso patrimonio que ten que ver coas augas, que ten que ver co aproveitamento da auga, que ao redor do cal xira unha grande patrimonio material e inmaterial. Viñemos aquí preocupados por aquel ben material en concreto, pero naturalmente a todos se lles alcanzará que de redor do termalismo en Galicia e de redor do aproveitamento das augas en Galicia de todo tipo, xurdiu toda unha cultura que ven desde a noite dos tempos e que queremos que quede como legado millorado cara ao futuro. É dicir, aí hai moito que traballar, moitos problemas que superar, moitos puntos de encontro que temos que ter entre todas as persoas interesadas de distintas perspectivas, entre propietarios, usuarios, administracións, xestores, etc. Tamén a investigación. Queremos que todos eses fíos se xunten de arredor de propiciar un futuro mellor para todos estes bens patrimoniais, e digo materiais e inmateriais, e de arredor tamén de un futuro que tamén se xa rendible comunitariamente, tamén en termos económicos, pero comunitariamente en moitos outros sentidos, de arredor deste ben que Galicia posee en grado moi alto. Doi a palabra a Rebeca para que suba a expoñer cales foron realmente xa as motivacións do deseño da xornada que nos convocou xa aquí, cales son realmente os objetivos que pretendemos acadar. Moi boa tarde. En primeiro lugar, agradecer, por suposto, ao Concello de Mondariz Balneario ternos acollido xe aquí, e especialmente a persoa de José Antonio Lorenzo Rodríguez, o seu alcalde. Como comentou a presidenta, nos en setembro de 2019 recibimos da plataforma SOS Fonte de Troncoso a solicitude da elaboración dun informe pola situación de abandono desta fonte que se atribuía ao arquitecto Antonio Palacios.
Ao mesmo tempo, é un elemento que, como vos sabedes, e sobre todo os que sodes de aquí, é un dos sérmolos precisamente da arquitectura da auga que neste espazo, en Mondariz, se construe entre finais do século XIX e principios do século XX. Tamén no ano 2015 elaboramos, dende o Consello da Cultura Galega, outro informe sobre a unidade do conxunto do Hotel Balneario de Mondariz, nesta ocasión centrado nos xardíns que arrodean o Gran Hotel. Ambas as dúas análises leváronos a propor, por parte do Consello da Cultura Galega, realizar un dos in situ que é parte dunha actividade que nós todos os anos desenvolvemos no Consello, que son os encontros monográficos co patrimonio cultural e que en concreto se realizan no lugar onde poñemos o foco patrimonial. A nosa intención neste momento era focalizar o in situ no estado no que se atopan as arquitecturas en xeral, non solamente as de Mondariz Balneario, de algúns dos balnearios que entre finais do século XIX e principios do século XX, ata o estalido da Guerra Civil aproximadamente, van a aglutinar unha actividade médica, social e de lecer arredor do uso da auga en Galicia. No ano 2011, unha exposición e unha publicación que realizou Luís Alonso das augas, centrada no lecer das augas, Historia dos balnearios de Galicia, 1700-1936, xa facía un percorrido polo termalismo en Galicia, comenzando no século XVIII, coa recuperación das fontes termais da man das elites ilustradas, momento no que os médicos recomendaban a terapia da auga como tratamento dos diferentes enfermidades e que conlevou o saneamento de moitos mananciais neste momento, como serían os casos de Cuntis, de Molgas ou de Lugo, do que falaremos tamén despois. Neste momento seráronse as primeiras casas de baño de Galicia no seu entorno, no entorno destes espazos termais. Se ven, como nos contará despois Silvia González Soutelo, realmente en Galicia podemos remontar casi ata a Idade do Ferro e a época romana, precisamente a construción dunha arquitectura arredor dos espazos termais, como veremos. Ben, pero dando un salto no tempo, no século XIX, entre 1816 e 1817, é cando nace a primeira regulación do uso das augas termais, o que vai dotar aos balnearios de normas básicas para a súa xestión, inspección e uso das instalacións, e a obriga de dispor de directores médicos encargados das terapias. Agora comenzan a xurdir uns novos balnearios que, a diferencia do que pasaba antes, teñen xa un obxectivo de negocio. A partir de 1875, como nos recordaba esta exposición, coa época da Belle Époque, un enfermo pasa a ser un bañista e un balneario pasa a ser un espazo de lecer, ademais de ter unha actividade, como decía, médica. A partir de entón, comezan en Galicia a desenvolverse, a convivir os balnearios tradicionais de xestión familiar, como sería o caso do de Cortegada, do que falará despois o alcalde deste municipio, que a familia Álvarez adquire a principios dos anos 30 do século XX, con os establecementos de luso que intentan emular o modelo centroeuropeo, no que podemos, por exemplo, situar o caso de Mondariz Balneario. O lugar que, como sabedes, se nos acolle. Ata 1920 e 1930 será a década de ouro dos balnearios en Galicia, que coa chegada da Guerra Civil ve mermada a súa demanda e o seu reemprego como hospitais de sangue ou como cuartéis. Xa na época da posguerra, co xurdimento dun novo modelo de turismo máis valorado, máis decantado cara ao sol e a praia, comeza unha etapa de progresivo esquecemento na maior parte dos balnearios de Galicia que, digamos, empeza a recuperarse a partir de 1980, sobre todo en 1981, co Estatuto de Autonomía de Galicia, cando a nosa comunidade asume as competencias en materia de aguas minerais e termais e de turismo. En este momento vais a apostar por un turismo de saúde no que están evidentemente relacionados os balnearios.
Será este contexto de creación da Asociación de Balnearios de Galicia e parte da recuperación de moitos dos espazos que hoxe podemos disfrutar no ámbito termal. O encontro de hoxe céntrase, pois, en 4 deses balnearios, intentando analizar a súa situación patrimonial e as propostas de futuro para a súa recuperación, para o cal contamos cos protagonistas de algunhas das iniciativas que se están desenvolvendo. Alberto Reboreda é arqueólogo e veciño de Mondariz, balneario, e falarános deste complexo termal no que nos atopamos hoxe. Os alcaldes de Verín, Xerardo Seane Fidalgo e Cortegada, Avelino Luís de Francisco Martínez, falaron respectivamente da recuperación dos balnearios de Verín e de Cortegada. Pola súa parte, o arquitecto Mario Crecente Masedas, vinculado á dirección ou á Secretaría Xeral de Turismo da Xunta de Galicia entre 1995 e 2000, a través da cal se levaron a cabo diferentes proxectos de recuperación de algúns destes balnearios en Galicia, falarános en concreto do proxecto desenvolvido tamén no que participou Silvia González no balneario Lugo Termas Romanas. E para abrir este in situ contaremos precisamente con ela, con Silvia González, que é arqueóloga, que farános un percorrido histórico polo termalismo en Galicia. Na parte final teremos un debate no que vos convidamos a participar precisamente para reflexionar alrededor da situación patrimonial destes elementos e finalizaremos novamente co Alberto Reboreda grazas a unha visita aos xardíns e arquitectura da auga de Mondariz Balneario. Únicamente lembrar que vamos a facer as ponencias seguidas, é dicir, non faremos preguntas a final de cada relatorio, senón que reservaremos a última parte porque temos unha tarde bastante comprimida con 5 charlas e senón apenas nos vai dar tempo. Nada máis, agradecer tanto a presencia dos convidados que estean hoxe aquí e a vosa como público e, bueno, insisto en convidarvos a ter despois un debate fluido na última parte do encontro. Grazas.